A choiva non desluciu e ducias de persoas gozaron dunha nova edición a 16 da Feira de Produtos da Horta de Ribadeo, organizada polo Concello e Asociación de Produtores Asucadoira. A feira volveu a chegar os asistentes aos excelentes cultivos da horta ribadense, como a cebola de Vilaselán ou o pemento de Piñeira. Tamén se puido degustar sume de mazá recén feito. Na contorna da Praza de Abastos instaláronse distintos postos de venta que ofrecían, ademais de produtos da horta, conservas artesanais, embutidos, coitelos, chocolates ou castañas. As ostras, aínda que non da terra, tamén tiveron o seu lugar na feira. Os Franklin Soul encheron de música toda a xornada.